Eu acórdome cando fun a Madrid en 2013, cheguei alí, ah, la gallega esta. Negra y gallega, mi madre con acento, ya lo tienes todo. Sí que hubo momentos que eu cambiaba o meu acento, de feito viña a casa, estaba cos meus amigos e dicíame: "Tía, que haces hablando así?" Pois non sei, es que Ah, allí tú tamén viviche eso tamén. Sí, Ah, vale, viví vale. un complejo ese un pouco. Pero despois vas madurando, non? E vas dándote de conta de que ser galega é bo, non é malo. Entonces, por que vas a querer poñerte un complejo encima por ter un acento ou falar un idioma que realmente ti vas polo mundo e todos falan o seu idioma? Entonces, se eu teño o meu idioma, por que vou estar cambiando o meu idioma, o meu acento e as miñas raíces? Porque Galicia e o galego son as miñas raíces. Entonces, por moito que eu viaxe polo mundo, non podo cambiar, porque españoles hai moitos, pero galegos non hai tantos. Guau. Pero tamén he de dicir unha cousa, que teño moita suerte, porque na miña familia sempre se falou galego, teño uns pais que sempre falaron galego, que non me educaron a habla castellanito con los que tengan un nivel máis alto. No, fala gallego, fala galego cos teus amigos, fala galego na escola, fala galego no instituto. Sí que é verdad que eso fai moito, eh? Si os teus pais ves que os teus pais falan contigo en galego e cando sales de casa falan en castellano, é como, jolín, por que falan en castellano? Pero si tes uns pais que falan galego sempre, estexan con quen estexan, pois eso marca a diferencia e eu teño moita suerte. Pois noraboa aos pais, noraboa a todos os pais que fan eso.